Bueno, eu quería recuperar unha sección que xa existiu neste Comer Falar noutras etapas e que, bueno, pois por cousas que van cambiando, non? Os programas tamén son dinámicos e van cambiando, van evolucionando, van tendo seccións que se manteñen e outras seccións que van variando, non? Pero esta, para min, tiña un encanto especial xa no seu momento, e era o de perseguir, atopar aos nosos compatriotas galegos que están polo mundo adiante, que como se chama a sección, pois que están cos seus proxectos de vida profesionais noutros puntos do planeta. Xa no confinamento tivemos a oportunidade de falar con moitos dos que xa pasaran polo programa, aproveitando para que nos contaran a súa situación en distintos puntos do planeta. Lembrade que conectamos con Noruega, conectamos con Italia, conectamos con Australia. Bueno, por aí tiñamos un montón de vos amigos, non? Que nos contaban as súas historias, as súas vivencias e os seus proxectos. Bueno, pois, neste caso, teño que decir ademais, e o digo con moito garimo, grazas a dous vos amigos, María e José, os que aprecio moito e que coincidimos... Que desde aquí mandolles moitos bicos. Bueno, aí estás escoitando por aí de fondo a nosa invitada. Porque eles dous son os que nos falaron da nosa invitada, non? Desta valiente, xa vos direi por qué, non? Xa iré descoñecendo por qué. Imos neste caso ata Tarragona. Ali está Susana Pérez. Susana, como estás? Moi ben, moi ben. Moitas gracias. Bueno, ti non sabes con quen topaches, claro. Non sabías ti que María e José me iban a poñer en antecedentes e que hoxe íbamos a estar facendo esta entrevista, non? Non, unha sorpresa total, moi agradable, pero unha sorpresa. Bueno, agora contaremos, porque, bueno, basicamente, Susana rexenta unha das tendas de Bico de Xeado, Bico de Xeado, que como sabedes fai moi poquinho que entrou ademais formar parte de Galicia Calidade, en Tarragona. Sí. Bueno, eu creo que xa é un orgullo ter ese cachiño de Galicia posto bueno, nunhas zonas máis, ademais, máis coñecidas do centro de Tarragona, non? Sí, porque na calle Maior, que é a baixada da catedral, que é o punto onde parten todas as visitas, porque, bueno, está ali no alto presidindo toda a cidade, a catedral, e a baixada da catedral a 40 metros ali está Bico de Xeado, vamos. Mellor sitio imposible. Bueno, eu mandábame un vídeo, María, e vía unha persoa orgullosa detrás do seu mostrador, sí, cun sorriso, con esa bonita enerxía, non? Agora afondaremos un pouco no proxecto, pero gustaríame, dentro do posible, lo que se poda contar, como acabas en Tarragona, para empezar. Ai, a ver, pois nada, eu vivía en Vigo cos meus fillos e, bueno, por situaciones que, bueno, personales, que ás veces acaban sendo un pouco pues drásticas, que chegan a un límite o mellor que tes que tomar unha saída pois hacia adiante, e entón tiña que poñer terra de por medio e dixen, a donde vou? Con dous fillos adolescentes que ademais están en un momento en que se están desarrollando personalmente, académicamente, deportivamente, pois son moi deportistas, pois as portas da saída a Europa, non? Porque eles dentro de nada xa empezarán a viaxar, empezarán a ter moitas experiencias, e para eso o faz viaxando, conocendo xente e intercambiando culturas, non? Entón, pois nada, alá nos fomos a Cataluña, porque sobre todo a nivel deportivo aí podían estar os mellores clubs onde se podían formar e seguir adiante na súa carreira deportiva, e sobre todo porque eu penso que Cataluña, bueno, pois é unha comunidade con moito futuro e cunhas saídas se che deu a porta e o acceso ao resto de Europa. Así que dixen, pois para aí vou. Non sabía moi ben onde, primeiro baraxei Barcelona, pero Barcelona fixen un par de viaxes de localización para saber onde me podía ubicar e me pareceu enorme, me pareceu que é interesantísima, pero para un cambio tan drástico era demasiado. E entón atopei Tarragona, que é unha cidade moi bonita, fermosa, pequena, donde te podes rapidamente empezar a relacionar con xente, donde te podes desenvolver sin ningún problema e sin agobios. Bueno, me gustou o clima, é moi verde, ten moitísimo monte, que me recorda moito a Galicia, co cara así xa é algo que non vou botar tanto de menos. E
E nada, aquí me quedei, busquei un sitio non dentro da cidade, sino a uns cuantos kilómetros a beiriña do mar, porque a mí me encanta estar moi preto do mar, estar igual que en Vigo, non? Necesitamos, os que somos os que estamos en costa necesitamos estar na costa. E un pobo pequeno, donde os meus rapaces empezaron a estudiar e empezaron a practicar o seu deporte, e aquí nos quedamos e aquí feliz. E eu traía un proxecto que non sabía se se podría consolidar, que era, pois eso, abrir unha tenda de bico deseado, porque o coñecín en Galiza, me pareceu que tiña unha imaxe corporativa moi boa, pero sobre todo que era moi bo era o produto. E unha marca así, con un produto tan bo, e con unha imaxe tan cuidada, eso era éxito en calquer lado. E despois me quería traer un cachiño de Galiza comigo, claro. Claro, íbache a decir, porque ti antes desto ti veches algunha vinculación co mundo gastronómico, con este tipo... Nunca, eu era fotógrafa. ¿No? Fotógrafa? Bueno, son fotógrafa. Ajá. Son fotógrafa, tamén traballei en televisión, na televisión de Galicia, fai moitos anos. E tuve que deixar a miña profesión por un problema de enfermedade crónica, non? Degenerativa dos meus ósos. Entón, ao non poder cargar ca cámara, pois hai que reciclarse. Claro. E dentro deso, pois, vin en Bico Deseado que era unha posibilidade boísima, pois, de poder empezar de novo. Porque me gustaba todo o que tiña. Me gusta o diseño das súas tendas, me gusta como eles se presentan ao mundo, que a imaxen que eles transmiten, e sobre todo me gustou moitísimo o produto, vamos, o sea, non hai sabor que probes que non te gusta. Entón, eso é éxito garantizado. Bueno, é curioso, escoitades a Susana e escoitades que tiña dende un principio as cousas tremendamente claras, quero decir, creo que escoitando vos dades conta perfectamente de que as cousas as tiña, sabía o que quería facer. Claro, aí chega o momento... Non sabía se o conseguiría, Claro. Eso é diferente, non sabía se o conseguiría, pero bueno, que o tiña moi claros. Claro, por eso digo, que pasa cando chegas a falar con Bico Deseado, con Suso, que xa o coñecemos aquí no programa e xa pasou por aquí varias veces? Que pasou nese momento? A ver... Claro, bueno, a entrevista que tiven con el, pois foi unha entrevista moi productiva. A mí me gustou moitísimo todo o que me contou e entón confirmou moitísimo máis pois a idea que tiña de que realmente o produto era un produto que estaba moi ben feito, que estaba moi ben pensado, que está todo moi ben... O organigrama da empresa está todo que se fai con tanto cariño, é como unha gran familia que ademais sempre queren mellorar, o sea, en todos os sentidos. Entonces eu salín dali encantada. O que non sabía é que a sensación que tuvo Suso comigo é de que esta muller se vai a un territorio comanche onde hai moitísimos problemas a nivel político e ali non sabe moi ben co que se vai a topar, non? Porque sobre todo desde fora, e o da fora é como algo que intoxica, non? Por lo menos era a imaxe que tiñamos os que vivimos fora daqui, non? Eu cando cheguei aquí non tuve ningún problema. Todo o contrario, vamos, me recibiron moi ben en todos os sitios, pois ao non poder falar a súa lingua e decir que era galega, pois sin ningún problema me falaban sempre en castelán se eu non entendía. Vamos, o sea, unha xente encantadora, que eu non me sentín en ningún momento, pois, non sei, como que aquí sobraba ou que non tiña o meu sitio, non podía topar o meu sitio aquí, que va. Fíxate, pero bueno, a Suso en ese momento pues lle pareceu que se eles non se pasou pola cabeza montar un Bico Deseado en Cataluña e o mellor en Madrid si 3, como hai en este momento, porque a situación aquí era moi inestable, con moitas dúbidas, moitas empresas marchaban e tal. Como se me ocurre a min? Unha muller con 2 fillos, sin, non sei, sin o soporte o mellor dunha gran empresa detrás que se non funciona, pois sempre te volves, non? E pareceu unha locura. Pero eu insistín hasta que ao final, pois el dixo, no, vai en serio. Oye, fíxate, fago un pequeno paréntesis, non? Pero fíxate ti... Pero el non mo dixo, el non me dixo que non confiaba en min hasta que eu xa tiña Bico Deseado xa montado en Tarragona. Mo dixo despois pasado o tempo, No, iba a decir eu que, mira, quería facer un pequeno paréntesis, non? Como son as cousas, non? Incluso nós que traballamos, ti no teu caso e no meu, traballamos xa en medios de comunicación e todo isto, non? A veces
é tremenda a información que nos transmiten, non? Porque temos creados unha serie de clichés do que nos imos a topar en diferentes puntos do noso país, non? Que é preocupante, porque fíxate, ti chegas aí, daste conta de que a realidade é outra da que nos están contando, non? Totalmente distinta. Claro, é que totalmente distinta. Temos que cambiar esta situación, non sei de que xeito, pero non podemos estar con esta situación de xenerar diferencias, encontronazos, non, entre si é maravilloso Cataluña, si Tarragona é unha cidade como ti ben dise maravillosa, eu tive unha oportunidade de visitala e me pareceu verdadeiramente maravillosa, Girona, todo, bueno, Barcelona, que vamos a decir, non? E a xente é maravillosa e hai boa xente e mala xente en todos os puntos do mundo, non? Claro, pero bueno, a nivel informativo, pues o mellor, e sobre todo a nivel político, ¿no? O que interesaba é dar esa imaxe de estabilidade, de xenerar desconfianza para inversións aquí, sobre todo porque se va a xenerar pues unha batalla interna, non? Por lo que a determinación da identidade do povo catalán e todo o demais tiña que sair daqui se non se asustaba a eso, non? Que va, o sea, aquí a vida é do máis normal, non teño ningún tipo de problema, nin os meus fillos tuveron ningún tipo de problema para integrarse, todo o contrario, o único que hai que facer é ser respetuosos, punto. Intentar convivir pacíficamente e eles non se meten nada. Isto é, o mellor, xa te digo, de altas esferas a nivel político, un tema económico, de presupostos, a esos niveis, pero o que no día a día non. E despois hai, indudablemente, pues hubo, cando cheguei, había diferentes manifestacións, había algún tipo de conflito, pero en un punto moi determinado da cidade. O sea, aí se concentraba e aí estaba reivindicándose a xente ou de alguna maneira facéndose notar. O resto da cidade tiña unha convivencia pacífica normal do día a día. Si querías estar ali no medio, estabas, e se non... Efectivamente. En todo caso, Bico Deseado está en Tarragona e cal é a receptividade da xente, querida Susana? Ai, fenomenal. O primeiro que entran é preguntar que ten de especial que sea seado galego. E entón eu sempre lles digo que é verdad, pois que é un seado de granxa, é dicir, claro, que nós mesmos temos unha granxa de vacas que ademais ten unha calidad medioambiental e animal fantástica, as vacas están perfectamente cuidadas, comen pasto fresco, maíz plantado na propia granxa, toda leite sin gluten, co cal eso para todos os celíacos que teñan problemas de intolerancia, pois fenomenal, poden tomar calquer sabor na nosa xadería e o produto está controlado desde o orixen, unha leite moi boa que é a base do produto e entón xa garantiza que ese produto sea bo e que todo se fai de maneira moi natural. Se ten algún tipo de aditivo é porque Sanidade marca que ten que ser apto para o consumo e o mínimo, o resto é un produto 100% natural. Si tomas un seado de mango, pues estás tomando mango con leite, ou se tomas de erva boa, pues a erva boa coa leite, o sea, é todo moi natural, non hai nada que incremente o sabor, que incremente o color, nada. Entón, se ti tomas algo fresco que che gusta, que está rico, é natural, pois o seado é máis ou menos o mesmo. Está moi ben feito. Entonces eu lles explico eso e a xente, pois, simplemente con que perdo tempo explicándolles e deixándolles que proben o que queiran antes de decidirse por un gusto, pois eles xa están encantados porque realmente non lles estou vendendo unha moto, eles se poden comprobar. E entón, agora xa temos unha clientela moi asidua, sobre todo local, porque é moi interesante ter unha cidade moi turística, pero sobre todo o que interesa é que a cidade te integre como un servicio máis que lles ofreces, que lles gusta, que de calidad e estás pues, incorporada xa, non? Non é algo que sea única e exclusivamente de venta ao turismo e para facer un negocio, non? Ti queres xa instalarte, formar parte da cidade e o que fixemos. Entón a xente nos recibe de maravilla porque ve que estamos ofertando algo que é moi bo. E ao mesmo tempo unha atención boa tamén. Efectivamente. Vendes moito de licor café? Home, temos de licor café, de pimiento de herbón, de café de pota.
de requesón con figo, caramelo. Bueno, se cho conto, son 24 sabores que están riquísimos todos. Querida Susana, de verdade, agradezco este ratiño, de que nos abrires esta ventaniña. Gracias a ti, home. Con Tarragona, desexote de verdade moitísima sorte, porque creo que ademais a mereces, por xa solamente pola valentía de estar aí e por estar representando a nosa terra nese rinconciño de Tarragona. Así que de verdade, moitísimas grazas de verdade por estar no Comer e Falar. Pois moitísimas gracias a ti, foi un placer. Aí a tedes. E moitos saludos a todos os ointes. Bico deseado en Tarragona con Susana Pérez, aquí no Comer e Falar.